A Confraría de Aguiño traballa na recuperación da ameixa que nos últimos anos está a desaparecer dos bancos marisqueiros. Unha das especies máis constantes en Aguiño era a ameixa. Sen embargo, duns anos ata aquí, os profesionais non atopan moita cantidade dos diversos tipos de ameixa, unha constante que se está a dar por toda a ría de Arousa. Os mariscadores da Confraría de Aguiño traballan para intentar recuperar a boa situación da ameixa babosa nas súas concesións. A ameixa babosa ora vedámola, que é a praia de Catía do Castro, que a intención é que a gana, que a agrupación nova ten, de tratar de recuperar o banco, porque estaba baixo mínimos, e empezaronse as labores de limpieza, dunha forma que nunca tal pasou, que estamos traballando pola semana, limpando depredadores, e tamén se vai empezar a labrar pola semana. E ora quedará vedada hasta a próxima campaña, despois sementaremos, e quedou aberta só a ameixa rubia. E o ameixón, dúas alternativas coas que contan os mariscadores de Aguiño para manter a súa actividade, igual que a extracción da navalla, un recurso que sempre axuda ao sector. Está a navalla aberta, está os pros aberta, por si alguén non quer ir ao ourizo ou non ve as condicións boas ao ourizo, a navalla se pode ir, é moito máis aberto, non hai hora. A ameixa están indo á roja, non hai moita, pero os prezos están acompañando, de 15 a 16 a roja, e o ameixón sobre 11, 12, e bueno, ainda sacan un xornal bastante bo, que pasa que, bueno, cantidade en kilos non hai moita, non. No que vai de ano, a Lonxa de Aguiño comercializou 3.567 kilos de ameixa rubia, ameixón e navalla por un importe superior aos 47.000 euros.